Ola, na clase de hoxe imos ver cales foron os principais xenerais que dirixiron esta Primeira Guerra Mundial. Empezamos! Co paso dos anos, a humanidade sufriu moitas guerras e conflitos que marcaron o transcorrer dos acontecementos e modificaron para sempre a historia e a forma de ser das persoas que as viviron. Nas clases anteriores falamos dalgunhas das grandes batallas que aconteceron nesta gran guerra. Hoxe continuamos falando da Primeira Guerra Mundial e, concretamente, dos principais xenerais que a dirixiron e comandaron. No bando aliado atopábamos a Ferdinand Foch, que é un mariscal francés que foi nomeado comandante en xefe dos exércitos aliados, sendo considerado o líder máis responsable da vitoria aliada. Philippe Pétain, será el francés coñecido polo seu papel na Batalla de Verdún. Douglas Hyde, mariscal de campo británico, líder das forzas británicas na fronte occidental. John J. Pershing, será estadounidense e comandante en xefe da Forza Expedicionaria estadounidense. Joseph Joffre, mariscal de Francia antes da chegada de Foch. Imos agora cos xenerais das potencias centrais. Paul von Hindenburg, será el alemán que se converteu en comandante en xefe do exército alemán en 1916. Erich Ludendorff, comandante alemán e man dereita de Hindenburg, actuando como o principal estratega das potencias centrais. Erich von Falkenhayn, será el alemán que foi xefe do Estado Maior do exército alemán dende 1914 ata 1916.
Franz Conrad von Hohendirth, xefe do Estado Maior do Exército Austrohúngaro. Isto é todo por hoxe. E agora... tócache. Recorda, en que dous bandos se dividiron os países da Primeira Guerra Mundial? Uníronse en dous bandos, a Tripla Alianza, formada por Alemaña, o Imperio Austrohúngaro e Italia, e a Triple Entente, con Reino Unido, Rusia e Francia. ¡Genial! Podes atoparme como @profearacelis nas miñas canles de Instagram, YouTube e TikTok, e tamén na nosa páxina web profearacelis.com, con máis exercicios e fichas interactivas e imprimibles.